Lobelle foi un proxecto impulsado, creado e alimentado e que sería, non se entendería en ningún caso sin a figura do seu presidente, que era o que lle daba nome, porque xa cando antes de asentarse os seus negocios de automoción en Santiago, na zona onde el, na Barrela, pois xa tiña un equipo de mecánicos que xogaban o fútbol sala, que lo patrocinaban. Sempre lle gustou moito o fútbol sala. Ao asentarse en Santiago mantuvo o equipo foi medrando, e chegou un momento que se plantexou, dixo, bueno, pois hai unha opción de subir entonces era a división de honra. Seguiu metendo, bueno, facendo fichaxes e deu ese salto. E aí, despois de un primeiro ano no que lle custou lograr a permanencia, viu que había máis afición e tal, e quixo seguir dando un paso máis, non? E entón foi tamén cando veu Venancio, cando os orzamentos foron, pois se dispararon, e a verdade é que se fixeron moitísimas cousas moi ben, porque non solamente foron os resultados do primeiro equipo que chegou a ganar unha Copa de España, a máis cala da historia, eso é un dato, non é unha reflexión, é dicir, se xuntaran os presupostos, os orzamentos, perdón, dos equipos participantes, nunca tal se viu, porque aquel Intermovistar, Pozo e entonces Polaris, Cartagena, Polaris era un escándalo que ali tiña metido. E bueno, e aparte de centrarse no primeiro equipo, tamén se creou unha estrutura de base impresionante.